Día Mundial da Narración Oral. Cando escoito contar algún dos contos tradicionais recollidos nas miñas antoloxías, sinto unha inmensa emoción. Emocióname ver como vellos relatos da nosa tradición e doutras tradicións do mundo collen nova vida na voz e nos movementos corporais das nosas contacontos. Escoitar un conto é máis emocionante que lelo nun libro. Fronte á letra morta, escrita nunha folla, na voz cálida e amorosa das avoas e das nais, recibimos a palabra viva da nosa lingua. Hoxe os contos non chegan só delas, pódense escoitar de mestras, contacontos profesionais e tamén das persoas que manteñen viva a palabra compartida, algo esencial na educación da infancia. A comunicación oral foi o primeiro paso da humanidade e será sempre a rede que manteña vivas as sociedades. É a auténtica rede que fai comunidade. Hoxe estamos usando e sendo usadas por outras redes sociais que informan e desinforman, facéndolle a competencia á conversa que une persoas e suscita afectos. A voz presencial é a mellor pantalla na que nenos e nenas escoiten os contos. Contos transmitidos para entreter e para chegalos aos misterios da vida que só a poesía pode albiscar. De adultos lembrarános sempre con agarimo. As máquinas poden ofrecernos miles e miles de audios e vídeos e cada ano con mellor tecnoloxía, pero nunca serán a voz amiga de quen narra, cantaruxa unha cantiga e conta un conto con emoción. Con contos, música e risas constrúese o colectivo, refórzase a sociedade e o mundo resulta máis solidario. Deixando a transmisión de contos na voz e nos deseños dos trebellos informáticos, a comunicación queda reducida á tremoia de fondo. Por iso no mundo actual son imprescindibles as persoas profesionais que contan historias. E no Día Mundial da Narración Oral debemos recordar a súa importancia. Un día de festa que hai que celebrar enchendo de contos os centros de ensino, os teatros, os auditorios e onde se poida. Celebrar o Día da Narración Oral servirá para revitalizar o que as nosas maiores transmitiron desde hai séculos, de xeración en xeración. Dar voz ao que non foi contado e recordarnos que todos os povos do mundo comparten o vínculo universal nos mesmos contos, cos mesmos valores, sentimentos, medos e gozos. Debemos facer desta celebración mundial o Día Galego da Narración Oral e darlle a relevancia que merece. O Día Mundial da Narración Oral deste ano 2026 quero dedicárllelo aos homes e ás mulleres que contan contos en lingua galega, con inmenso agradecemento por continuar a tradición dos maiores. E remato, convidándovos a todas e a todos a contar hoxe un conto, a darlle voz a este país que moitos pensan pequeno, mais que é moi grande en historias. Camiño Noia.